Nova sesión de control no Parlamento galego, a oposición puxo sobre a mesa a situación da sanidade, os seus tempos de espera, a falta de profesionais en saúde mental e as listas da garda. Esta mañá o Pazo do Reo abriu as súas portas para albergar unha nova sesión de control do Parlamento galego. A oposición trouxo temas de actualidade para coñecer os camiños que tomará a Xunta para tratar as problemáticas que hai. O voceiro do PSDG-PSOE, José Ramón Gómez Besteiro, foi o primeiro en intervir e afirmou que hai moitas cuestións a mellorar na sanidade pública galega, aínda que afondou en dous problemáticas que destaca a cidadanía. Agora tárdase máis en ser atendido e ademais hai unha enorme diferencia ademais entre os pacientes, os galegos e galegas, en función de onde viven no territorio, no noso país. E en segundo lugar, que cando se consigue esa nova consulta é atendida por especialistas diferentes cada vez. Hoxe tómase con resignación que haxa varios días para recibir unha cita nun centro de saúde e varios meses para a atención hospitalaria. E eu lle pregunto se vostede, señor Rueda, é consciente de que ese tempo de espera provoca que a xente non sexa avaliada en tempo. E lle pregunto se é consciente, señor Rueda, de que iso incluso pode provocar agravamento de moitas enfermedades. E tamén puxo sobre a mesa a situación da atención no referente á saúde mental e o difícil que é acceder a ela a través da sanidade pública galega. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, responde ao socialista afirmando que está a desgastar o seu partido acudindo a manifestacións como a que o pasado domingo percorreu as rúas de Santiago en defensa da sanidade pública. A toda costa, é o que están facendo. E vostede asistindo a todo eso. Se quixera falar en serio de sanidade, eu estou encantado, señor Besteiro. Mire, fan falta moitas cousas para a sanidade, pero unha fundamental, recursos públicos. Vostede se dá conta de todo o que poderíamos facer se tivéramos o mesmo trato que lle está dando o seu goberno central o independentismo? Non falo de condenación de débedas. Vostede me dixo outro día que con 4.000 millóns os que estamos renunciando podíamos facer hospitais, sabe de sobra, xa o desmentiron desde Madrid dicindo que vai ser eso. Pero que están dicindo os socialistas de Galicia 4.000 millóns de libre disposición? Vostedes os metían nos hospitais. Tú non sabe que non é así. Eu falo de outra cousa, falo do financiamento autonómico. Cantas cousas poderíamos facer tamén en sanidade? A portavoz nacionalista, Ana Pontón, tamén se referiu á sanidade pública e á súa xestión durante os 16 anos de goberno do Partido Popular. Lamentou que o PP queira facer negocio coa saúde e que a atención primaria estea colapsada logo do recorte de 2.000 millóns de euros. Ten vostede a 358.000 galegos e galegas en lista de espera e non estamos falando de números, señor Rueda. Estamos falando de persoas angustiadas que agardan unha atención que non teñen. Pero isto é só a punta do iceberg, porque os galegos e as galegas teñen que saber que hai miles de persoas que non figuran nas súas listas de espera oficiais porque están manipuladas e falsificadas polo goberno do Partido Popular. Miles de persoas que cando van pedir cita, a resposta que obteñen é que as axendas están pechadas e que xa as chamarán. Rueda sinalou que os argumentos defendidos por Pontón non son rigorosos. Falsificación das sendas, listas negras de pacientes, negativas a operar así o chou, porque nos dá gana a xente, porque os médicos din que non vale a pena, entón non se lles opera ou non lles apetece, non sei o que dixo vostede, desviación de cartos para darlos ás constructoras. Señora Pontón, nada novo baixo o sol, é o que leva vostede, estes son os seus argumentos, argumentos falsos, porque sabe que se va a verdade, entón non pode decir todo o que está dicindo.